benvidos a este novo xogo de cartas digitais ou virtuais, a este Artifact, o novo xogo de Valve, ou Valve, como que irades, que está baseado pois en Dota 2, no seu famoso MOBA. Nada, acaba de sair, xa sabedes, leva beta uns días, pero bueno, para o resto dos mortais, os que non tiñamos a beta, tivemos que conformarnos con xogar a partir de onte. Bueno, aquí tendes, non, o menú inicial de Artifact, é bonito, é unha cousa así chamativa, pero bueno, nos imos directamente a xogar a Artifact. Vale, que podemos destacar aquí, ou destacado, vamos a mirar un pouquiño así unha presentación polas diferentes cousas. Ben, pois isto é o evento da estrea, non? Ou como queirades chamalo, o Call to Arms, o chamamento ás armas. Aquí podedes xogar con diferentes barallas xa construídas. Simplemente seleccionas unha e daslle a buscar partida. E bueno, eu supoño que para mostrar diferentes dinámicas, diferentes formas de xogo, non? Porque cada baralla pois construíse dunha maneira, non? Esta, por exemplo, é todo vermella, esta é vermella e azul, esta é azul e negra, bueno, hai diferentes. Os cores, non, indican un pouco como é a túa baralla, se é máis de control, se é máis de basada en magias, se máis que vas a late game, ou decir a xogo tardío, ou queres gañar máis rápido, bueno, diferentes estilos que a min eu ainda me perdo pues, a verdade é que ainda me perdo un pouco porque eu son un novatiño, pero que bueno, tampouco imos entrar en profundidade porque ao fin e ao cabo pois ainda tardaremos en entender todas as mecánicas do xogo, e este vídeo só é para presentarvos as máis doadiñas, as normas básicas. Bueno, este é o que vamos a utilizar nós, o partida contra bot, contra inteligencia artificial. Por que? Diredes, por que non te enfrentas a un rapaz de por aí do mundo? Bueno, porque esas van con tempo. Entón eu xa comprobei que non me dá tempo a explicarvos todo se xogo contra alguén. Entón casi que non imos facer. Pero bueno, cuidado que gañan, O sea, que cuidado que algunha destas tamén saben gañar. Nada, podemos xogar xogo social cos amigos de Artifact, partida aberta, torneos, xogo casual, por se queres buscar ou procurar unha partida online así rapidamente, daslle aí e fora. Xogo experto, xa con as súas normas máis específicas, como que tes que registrar unha baralla, non podes cambiala, bueno, X cousiñas. Esta ademais ten diferentes modos. E o colección, aquí temos todas as nosas cartas. E logo, pois, o típico, podemos comprar no mercado de Steam, como xa sabedes, non? É unha das grandes cousas que se inclúen neste Artifact, é unha das cousas que máis, como se diría, que a xente máis lle presta atención. Bueno, aquí podes comprar o que vexades, realmente. Vedes que hai cousas a bo precio, por 5 céntimos, e outras por 14 euros e pico, obviamente. De que depende do potente que sea a carta. Non me parecer un pouco arriscado comprar algo de 15 euros por se algún día, se mañá, por exemplo, a este heroe balsanlle o seu ataque ou a súa vida ou algo así, e convertese nunha carta peor. Entón, eu non sei ata que punto compensa gastar estes cartos nunha carta ahora mesmo, non? Tamén se fala moito de se isto pode ser un pay to win, se vai ser, se non. Eu non o sei. A mí non creo. Non mo creo aínda. Pero non creo que Valve queira deixar que isto sexa un pay to win. Entón, teño pues, as miñas dúbidas con iso. De momento, este é un mercado liberal onde cada un pon o precio e vende o que quere, e funciona así. Oferta e demanda, hai moitas cousas, baixo o precio, que hai poucas, aumenta o prezo. Non é outra cousa. Conflagración, pois tanto pasta, tal. De momento moi sinxeliño, moi neoliberal. Así que nada, se queredes vender cartas tamén podedes, como non, no mercado. Bueno, e nada, imos alá. Xogar solo, por exemplo, contra este bot. Eleximos unha baralla. Nós, por exemplo, pois podemos escoller o que queiramos, non sei. Veña, vamos xogar con a camorrista rojo-verde, que é a que trae, é unha das que trae por como se chama? Por defecto o xogo. Cargar baralla, esa temos aquí, vale? E por xogar contra algo diferente, imoslle por azul-negro a ela, pero a él, o que sexa o bot. Pero bueno, dá un pouco igual. Porque bueno, imos quitarlle o temporizador. Imos aló, a ver. 5 heroes por xogador.
Non se poden cambiar durante a partida. E nada, aquí vedes o campo de batalla, tan bonito que é, a verdade é que visualmente o xogo pois está moi chulo, salimos con 5 cartas iniciais cada un. E tocoulle, vale, é que estaba pensando, isto non, empezou el a xogar, vale. Xa vou explicar aí que fixo. De momento, imos ver así un pouco. As cartas distribuense aleatoriamente, vale? Nesta primeira quenda. Un heroe aquí, outro heroe aquí, outro heroe aquí. E os creeps tamén. Tivemos a sorte de que tocou un por sitio, non? Por tabuleiro, por línea. Pero a verdade é que non teñen por qué. A mellor podía haber dous aquí, ningún aquí e un aquí. Así que tivemos algo de sorte neste, así, equitativamente, vamos dicilo. Cousiñas que aprender. Ou cousiñas que importantes. Os heróis poden ser dun color concreto, dunha cor, perdón. Vermella, negra, tal, azul, verde. Además, mira, temos aquí os 4. Non somos ter. Non, temos 3, 4, sí. Entón, cada heroe pode xogar cartas máxicas na súa línea, pero teñen que ser da súa cor, de acordo? Aquí non podemos xogar esta, inda que tiveramos mana suficiente que non o temos, pero teñen que ser da mesma cor. Como se gaña Artifact? Antes de nada, que é máis sinxelo, posiblemente o que todos teñamos a dúbida. Destruindo estas cousas, estas torres. 1, 2 e 3. Podemos destruir 2 e gañar a partida, ou podemos destruir 1 e volver a destruíla reconstruída con 80 de vida. En realidad non é unha torre, chamase Ancestro, pero bueno, sería iso. Na mesma liña, destruir a torre e destruir o Ancestro. Normalmente, eu considero que é máis doado destruir 2 liñas. Pero vexo que a veces pasa, a veces non. Bueno, non se sei. Hai que ver as partidas, porque isto, claro, ten moitísimas variables. Ten moitísimas variables. Un xogo doado de aprender, pero complexo de como se dice, dominar, de entender todas as mecánicas do xogo. Imos aló. Empezamos por esta liña. Non a seleccionamos, van de esquerda a dereita sempre. Esquerda, medio e dereita. Ou top, mid e bot. Aquí temos pois 2 heróis enfrentados. Podemos xogar esta cartiña. Imos xogala. É un críptido, un tipo que ten 2 de armadura, 4 de ataque e 2 de vida. Aquí temos 6 de ataque, 8 de vida. E nós temos 6 de ataque, 1 de vida, perdón, 1 de armadura e 11 de vida. Cando a vida chega a 0, morres, pero renaces en 2 rondas, vale? Os críptidos non, os críptidos pérdense, estas criaturas. Que máis? O maná, xa sabedes, como neste tipo de xogos temos X maná por ronda ou por quenda, indican as accións que podemos realizar. Cada carta ten un custo. En este caso, pois era a única que podíamos xogar. Creo que de momento non se me olvida, non se me esqueza nada. Os heróis, algúns teñen habilidades, como pode ser, por exemplo, esta asasina fantasma, que as traduccións son curiosas, porque eu estou acostumado ao Dota, está en inglés e non traducen os nomes dos heróis. Aquí tendes a asasina fantasma, non? Que inflixe máis 4 de dano a un heroe, co cal a min ela ten 6 de ataque, pero en realidad me facendo 10, como vedes aquí, 10, e dides, non, pon 9, xa, porque teño 1 de armadura, entón quedase e menos 9. Creo que ata aquí pouco máis podemos facer, e ademais temos que atacar. Vamos a lo. Veña. Vale. Seguinte tabuleiro. Esa maxia foi a que puxo antes el. Como vedes, ten aquí 2 cousiñas, esta outra que acaba de por. Son cartas que se xogan e que pode xogar dende aquí a outro tabuleiro. Estas son das poucas cartas que podes facer iso sempre. De que trata esta? Pois nada, que antes de cada quenda, pois vaime facer 2 de dano. Esta que vai ter 3 de oro tras a fase de combate. Ok. Co oro xa falaremos, do ouro xa falaremos. Aquí teño Sven, que ten isto, que Sven, pois o ten X hendidura, sendo X a mitad dos puntos de ataque. É dicir, ahora fai 2 de ataque en área. Fai aquí 5, pero este falle 2. 2 e 2 menos 4. Moi sinxeliño, eu creo. Pero non podemos facer nada, porque non temos maná ni va por aquí, ni va por aquí, nada. Estamos un pouco a velas vir. Veña. El tamén decide atacar. Veña. Aquí non podo facer nada de novo. Temos un heroe. Modifica.
Non, temos 3 de maná, nada, estaba tonto eu. Temos 3 de maná, non podemos facer nada, así que pasamos turno. Vale, el fixo algo, de acordo? Entón agora eu vou ter a iniciativa. A iniciativa é isto que aparece aquí, que é o que vai empezar, quen vai empezar o seguinte turno. Que é o contrario do que ataque. A iniciativa é moi importante, como veredes logo ou se vai nesta partida. Non teño cartos, el ten 4, a mellor pode comprar algo, eu non. Así que nada, fora. Este a tenda sale despois de cada quenda e podes comprar obxetos aí. Como se llama, como se gaña ouro? Pois matando heróis ou matando creeps, vale? E temos un novo héroe, vapor. Imos otorga máis 2 de ataques aliados de tal, vale, estupendo. Eu creo que imos ir aquí. Creo que vamos dominar esta línea. Vamos gañar esta línea sí ou sí, e esta tamén, creo. Pode que esta, a mellor, non a gañemos, non o sei, depende un pouco. Esta baralla que eu utilizo de héroes verdes e vermellos como unha baralla moi directa, moi de ataque, moi de dominar ao rival. Ela, bueno, pues, o bot, ten unha baralla un pouco máis de... máis baseada nas magias, máis de outro tipo de... vai tardar en arrancar, por así decirlo. Temos o enfurecer. Otorga máis de 4 de armadura un héroe vermello. Non me compensa porque vai morrer si ou si. Espera, máis de ataque, máis de armadura. Serían 5, 10, pero non sobrevive. Non o podo salvar, pero sí que podo facer isto. Invocar a este señor. E que ataque directamente. Implique... Vale, estou usando magias que me afectan directamente. E como é Zeus, di que fai un de dano por perforación aos inimigos que están ao seu carón cando faz un feitizo azul. Nada, non... O típico. Normal. Bueno, debe ter 40 millóns de cartas, aproximadamente disto. Otorga máis 2 de dano, vale. Está gastando moitas cartas el aquí. Non sei. 2 heróis fora. E quedamos 2 e 2 aí. Moi ben. E aquí si estamos bastante mellor. Nos estamos dominando. Modifica os críticos aliados con máis 2 de ataque. Esta é bastante boa, creo que vamos guardar. Modifica unha unidade con máis 2 de ataque. Aquí que imos... Non podemos facer demasiado. Modifica unha unidade. Imos llegar a Sven bastante ataque. Vamos ao mellor incluso podemos rushear esta liña ainda. Podemos como que facer que estes heróis metan moitísimo dano e destruir esta torre e logo a seguinte. Verémolo, veis? Non ten heróis nin críptidos aquí. Imos ao seguinte. O que falamos, este tipo de magias botou unha aquí, pero pode metela no outro lado. Vale. De aquí, que podo facer? Este vai morrer, este tamén. Pois nada, non facemos nada. Deixámoslo así. E guardamos esta carta por si acaso. Moi ben. Eu sigo tendo iniciativa. Volvemos coa tenda. Ahora teño bastante máis carta, 19. Isto é... Temos cousas bonitas. Disculpade. Imos comprar isto. Imos comprar isto. Vale. Veña. En esta liña non imos poder... Aquí hai un dilema. Non, creo que vou asegurar estas dúas liñas e deixar esta para él. Non creo que el teña o ataque suficiente. Non creo que poida, despois de tirarme esta, seguir tirando máis seguintes rapidamente antes de que eu lle tire as outras dúas. Estañaríame moitísimo, vale? Entón, imos facer así. A ver que sale. 5, non, ainda non ma tira. Que, claro, os seus heróis non son como moi fortes, vale? Son como... máis de magias, máis de control, de facer dano no tempo. Esta lle puxolle vida. Puxolle armadura. Vale. Aquí está, xa o vendes, non? Aquí pansa aquí. Podes pôr un obxeto de ataque, un de armadura e un de vida aos heróis. Por certo, cando morren non os perden. Logo volven a batalla con eles. De acordo?
Este sigue atacando aí con esta mierda. Vale, aquí que podemos fazer? Anillo de Tarasca. Aquí podemos facer varias cousas realmente, pero bueno, voulle por un Tarasca por aquí. Vounos seguir armando. É que logo vou ter aquí estos dous, ogro reclute e ogro reclute, que van facer moitísimo dano. Moi ben. Nada, non podo facer nada máis. Veña, seguinte. Saberedes que ahora vai cambiar a partida. Non pode... Estos dous heróis que teño aquí é moi difícil que nos poida matar así de primeiras. Aquí teño bastantes creeps. Aquí non era malo o mellor por... Vamos, sí, sí. Exactamente. Vamos a intentar empezar a facerlle moito dano aquí. Que son 4 menos 6. Voulle dar vida. Recuperamos vida con... Vale, aí está. E atacamos. 19, queda allí 21. Que teña cuidado, no seguinte mellor xa podemos tirarlle. Eu creo que sí. Otorga máis 2 de ataque. Veña, vámosalo. Sabedes que realmente o xogo eu creo que é bastante sinxeliño de xogar así tranquilamente. E además é moi divertido. Eu logo así bastantes partidas, incluso contra xente. É chulo. A mí pareceme que o xogo está currado. Pareceme que hai unha variedade tremenda. Teño que pôr un héroe, perdona. Non sei. Aquí podemos polo aquí. Imos polo aquí. Creo que está sonando o teléfono, non sei se oídes, pero bueno, imos pasar do teléfono tamén. A ver. Vale, sabedes, non? Bueno, o que falábamos antes, os crípticos sabedes que aparecen nas liñas, pero aleatoriamente. É dicir, non podedes ser conscientes de onde vai aparecer. O sea, hai certa sorte que é perigosa en certo aspecto do xogo, pero bueno, que está aí, hai que saber xogar con ela. Ter algo de sorte tamén, por que negalo. Flixe 4 de dano a cada inimigo. Veste, fixome bastante dano. Vale. Imos de darlle aquí a Sven isto. Imos chamar a este... Teño que poñer no medio, porque sí. Espera, entón. Espera. Enfurecer, 4 de ataque máis 1. 4 de ataque máis 1. A ver, vamos facer que Sven ataque a este, vale? Para matalo seguro, para destruílo. Que non dubidar. E un oso infernal aquí. Non, acabo de facer o parvo, claro. Porque ele vai atacar aquí. Acabo de facer o parvo, siento. Son medio tonto e ainda a veces... esquézome de alguna mecánica. Pensei que Sven mataría, pero non. Morren a vez, el ataca adiante e xa está. Non é... non funciona tal como quero pensar que a veces funcionan as cousas. Vale, otorgar máis dun ataque, máis 4 de armadura este héroe nunha... Pero solo nos vermellos. Non podo salvalo. Vedes, ten 10 de vida, ele vai a facerme 4. E ademais ten isto. Que podemos facer aquí? Nada, eu creo que por isto aquí 24 e xa está a destruirlle. Nada, fora. Aquí está o ancestro, védelo, 80 de vida. E ahora poderíamos seguir aquí traballando nesta liña. Ou ben outra. Isto é moi bo ítem a daga de traslación, vale? Moi bo ítem. Isto tamén. E isto. Veña, a daga é moi bo ítem. Xa vos explico para que sirve e logo vémolo. Vale, entroulle un heroe a él. A min na seguinte ronda entraríame 2. Ele ahora, pois, vai... destruirme esta torre. Utiliza iso, vale, moi ben. Vamos a ver. Saca 2 cartas. Os monigotes están moi curradetes, Nada, veña. Que me olvido que de pasar. Me esquezo de pasar turno e paso que pasa. A
Aquí tedes o meu ancestre. E aquí a ver que pasa. Aquí a ver que pasa. Bueno, personalmente voulle por un recluta deste sogro para que facer dano. Vamos a dar vida. E vamos seguir aquí, tranquila. Saca dúas cartas, ten... Vedes que ten moitísimas máis cartas que a min. É unha baralla diferente, funciona de outra maneira. Vedes que fai dano máxico en área, que fai este tipo de cousas. Eu como que vou máis a cañón. Vale. Non podo matalo, vale, nun turno solo. Esta habilidade. Escudo da morte. Que fai tal. Vale. Ahora ten que atacar ou facer algo. Fai algo, vale. Lánzame iso normal, utiliza a súa maxia. Quítame algo de armadura. E a ver se acaba. Vale. Ainda ten algo que dicir. Vale, xa está. Es ben, gañou vida. Sabedes que é molesto, é unha cousa de desgaste, non? Ten unha baralla que me pode ir facendo bastante dano co tempo. Aquí que... Vale, vamos facer unha cousiña. Ímolo pasar para aquí. Vamos rushear esa torre. Vamos a intentar queimarlle. Fora. Vale. Sabes que están dando... A mi idea é acabar no seguinte turno con esta torre. É difícil, non creo que o fagamos, pero nunca se sabe. Con un pouco de sorte, sí. Se non na seguinte. Espero que non me mate a min, claro. A ver si hai sorte. E bueno, un poquinho, pois, turno para él. Ahora ataca, veña, vale, seguinte. Sabedes que é sinxelo, non ten nada de especial. Mais a lo de como que parece que estás xogando 3 partidas ao mesmo tempo. Tens que ter unha visión un pouquiño pois global do asunto. Pero eu creo que en xeral é un xogo moi asequible para todo o mundo. Incluso ainda que non lle dades os xogos de cartas, porque eu tampouco sou aquí ningún fanático de tal. Pois vamos facer a tolemia de ir con todo a esta liña. A ver se conseguimos destruir ya a torre. Non é o máis a conseguir. Por exemplo, el non é parvo. Puxo as dúas os seus dous heróis aí. Pero vamos facer, a ver que pasa. Vamos a ver. Unha cousa tamén, non hai límite de creeps no tabuleiro. Podedes invocar sempre todos os que queirades. Todos os que queirades. Vedes? Aquí tamén, aquí non hai límite, de acordo? O sea, podo invocar a este, sí. Sen problema. Epa, destruimos con esto. Vale, vemos que podemos aquí facer. Bueno, por exemplo, podemos curalo, xa de entrada. Para que non quero... Vale, deixou a min o turno, xa, eu xa podo atacar se quisera. No, este non vai morrer. Vamos darlle aí forza. Este vai morrer xa. Non podo facer nada, veña, ala. Seguimos. Sabedes que é bastante potente, menos 8, vaime quitar, tal. Nada, é un pouco de paciencia xa o xogo. Eu creo que temos a primeira liña moi dominada. El ahora gastará os seus poderes para intentar modificar un heroe.
Por 2, vale, bastante dano, pero eu non vou voltar esta liña, entón 18, bueno, a ver que pasa. Non o sei, depende un pouco do que salga agora. Entra yo Skywrath, tamén non nada. Heroe, comprar... non teño nada xa. Xa é un pouco, casi un pouco o azar. Bueno, aquí vedes que lle meto menos 45. O sea que vai ter que ter moitísima sorte. E ademais nin sequera o meteu nesta liña. Entón, nada, isto está feito. Está feito. Certamente non tivo moita non tivo moita sorte coas... Podía ter máis sorte coas cartas. Pero bueno, el sigue gastando a sumasia. Di que ataque, a que ataca. Veña, quedame 40 puntos aquí. E ahora sí, imos a esta senda. Tal. Moi ben. Moi ben. Pois nada. Para asegurar. Vale. Podemos por esta aquí para que él non me faga dano. Estou gastando, ahora mismo creo que non hai moito máis que facer. Pero bueno, se non podo facer nada máis. Vale, de acordo. Está gastando as cartas. Creo que xa cura a unidade. Está gastando cartas. Que só lle queda unha. Non creo que poida facer nada. Xa está. Victoria. Bueno, sabedes, o xogo pois é sinxeliño, eu creo. Non ten... É sinxeliño para xogar de primeiras, de acordo? O sea, que se vos gusta os xogos de cartas e pasar un ratiño así, pois casual incluso, tal, pode estar guai. Iremos, non sei, o mellor facemos máis vídeos ou subimos así e vamos profundizando un pouco, afondando neste tema de Artifact. Non tería problema. Que máis dicirvos? Pois nada. Espero que o agardo que entenderades un pouquiño as mecánicas básicas de Artifact, porque ao mellor escribilas ou comentalas a través de Twitter ou dunha página web pois é como complicado, pero cando vemos aquí en persoa polo cos ollos falando, creo que moitísimo máis sinxelo. Así que nada, imos falando e graciñas como sempre. Xa nos veremos pronto.